Ola, boas noites. Este cemiterio de Coche sérvenos hoxe de atalaya. Dende el damosvos a benvida. Abrimos esta edición do noso programa cun vídeo de creación, al igual que o fixéramos en edicións anteriores e que supón a colaboración por segunda vez do xornalista pontevedrés Marcelo Martínez. Pontevenda, que ese é o título, intenta ser un experimento sobre unha confusión de ideas que ten puntos rígidos en canto o tempo e o son. No Xapón coñeces a historia dun samurái arruinado que nunha xelada noite do inverno de 1373 tivo que sacrificar os 3 últimos bonsai ca finalidade de facer lume e quentar así a súa casa, pois esa noite recibía a importante visita dun shogun. A palabra bon significa maceta, a palabra sai, árbol. A fusión de ambas as dúas ten como resultado unha tradición moi estendida en Oriente e que ten a súa orixe en China, aínda que se di que foron os monxes budistas xaponeses quenes a deron a coñecer primeiro no seu país, no Xapón, e posteriormente en Occidente. Así chegamos á Coruña, terceiro e último lugar do territorio español onde esa tradición do bonsai ten continuidade. E Carlos Barreiro que nos amosa nunha reportaxe as árbores autóctonas da nosa terra. Podría ser o caso de carballos, ameneiros, que en última instancia son o produto do seu traballo. E o último apartado da atalaya de hoxe é a enquisa. Como vostedes saben, realízase en diferentes puntos da nosa xeografía e na data de hoxe di que é o que máis admira a vostede do home no caso da muller e da muller no caso do home. Pues me acuerdo de mi hijita, que también era cieguita.
para a súa elaboración? Cal é o proceso para a elaboración dun bonsai? Bueno, antes de nada, para meterse nun novo bonsai, foi falta moita calma, non ter prisa, cousa que é difícil nestes tempos de tanta rapidez, onde a vida vai entre horas, entre minutos, non? Para facer un bonsai hai moitas formas, non? Unha delas é a partir dunha semilla, que cando o árbol se empeza a facer desde miniatura hasta grande. Hai outra forma que o acodo, que, por exemplo, este árbol foi feito dun acodo de outro, este árbol foi feito de acodo de outro árbol, non? Entón, a partir de aí xa temos a raíz feita e limitámonos a facer a copa e darlle a forma. Hai outros árboles que son feitos de semilla tamén, como son este bosque de lingos. Entonces, a partir de aí, se trata xa de, unha vez que se é de semilla, unha vez que o árbol chega aos 7 centímetros ou 10, xa separalo e plantalo xa nunha maceta bastante grande para que o árbol engorde. Empezas a podalo. Generalmente a poda do bonsai consiste, igual que os sardiñeiros nos xardíns das nosas cidades podan os árboles a unha altura determinada, nós os podamos a altura que nos parece a altura ideal para nós. Cal crees ti que pode ser o interés que pode ter un europeo polo cuidado dun bonsai? Sí, é moi diferente a vida, non? Porque precisamente aquí en Occidente a metade da vida é a xuventude. En Occidente é a experiencia e a idade. Entonces, ali teñen un respeto por as cousas antiguas e por as cousas que teñen moitos anos, por as cousas que perduran, como son os bonsais. Aquí en Occidente posiblemente sea ese desenfreno urbano, non? Que falábamos antes que hai, o que está pasando tamén aquí en Europa cos árboles que se están queimando, que se están destrozando a base dos insecticidas e outros produtos que para malvivir uns facemos morrer a outros, non? Entón, aquí máis que nada é o sentimento á naturaleza que nos leva a ter ese cariño que lle temos á naturaleza, pois lle tela o máis cerca de nós posible, non? Iso eu creo que é o motivo número 1 que atrae o occidental. Seguro que ti me podes confirmar que é tal o interés e a tradición que existe en Xapón con respecto aos bonsais que incluso forman a parte moi importante das herencias, non? Claro, porque o bonsai ten, a parte do poder económico que teña, porque todos os aficionados tratamos de ter os árboles os máis bellos posibles, porque neste caso, como a frase de Adolfo Domínguez de Carruga Bella, no bonsai é moito máis, non? Porque eu paso dos anos. Pero o bonsai chega a morte, é un legado que o deixas, é distinto de deixes outra cousa, é unha obra que nunca está acabada e que a deixes para que outros continúen. O bonsai seguirá vivindo a través ti seguirás vivindo a través do bonsai. É dicir, por exemplo, imagínate que eu lle deixo a miña filla este bonsai e dentro de, cando me vai a morrer, ela o seguirá coidando, o mismo as descendentes, as futuras generacións. Entonces sempre é unha cousa, unha obra, aparte que non morre nunca, non? Que queda algo. De canto tempo sabes que existe un bonsai? Sí, o arte empezou en China, fai uns 2500 anos antes de Cristo, según se di. O comercializaron como os japoneses. Foron os que se enteraron de tal, de que eso podría ser un negocio, que podría ser unha forma de vida, aparte da filosofía que lle concediron os árboles, eles foron o que o lanzaron. Empezou a entrar así o que en Occidente a raíz da Segunda Guerra Mundial. Ahora mismo ten unha aceptación tremenda e hai moitísima xente que dedica o tempo do seu hobby, o tempo libre a facer, a coidar, a estar con a naturaleza en toda Europa, en países como Alemania, Francia, Italia, bueno, ten un aporte increíble. Sería posible que unha persoa normal, que decir, unha persona non profesional, poidera elaborar ela mesma un bonsai? Cales serían os pasos a seguir? Por exemplo, eu lle recomendaría que o bonsai máis barato, o bonsai recuperado ou o bonsai encontrado no monte,
por suposto, sempre pedindolle permiso á persona se encontrase algo, porque todos os terrenos teñen dono, non? Pero moitas veces incluso nas corredoiras aparecen carballos, aparecen chopos, aveneiros. Ese árbol é moi fácil, non se tratase de collelo con o seu cepellón, ao chegar a casa, pois se lle reduce, se lle quita a raíz principal, o cepellón, se lle cortan as raíces un tercio, e se mete na terra parecida, pero terra nova que se fértil, parecida ao medio onde o había sacado, e a partir de aí é cando empezas a facer o árbol. Iso é o que máis ou menos vimos falando hasta agora. O que máis admiras ti da muller e ti do home? Hombre, todo. Inteligencia. Que sea boa persoa e admiro tamén o físico. A súa fortaleza. A guapura da muller, La bondad. Los ojos. Ui, a modestia. Ai, dos homes teño moi mal recuerdos. Non teño recuerdos vos. Miraba que foron vos e que non anduveran drogados e que atenderan a súa vida e non conquiridas. La personalidad. Bueno, dunha muller dunha persoa en general. O sea, non fago distingos. Se é bonita ou fea, eso desde logo. Que é o que máis admira do home? Que é o que máis admira do home? A mí me gusta también estar aquí porque es mi pueblo. Pero que é o que máis admira do home? ¿A quién admiro yo? Que é o que máis admira do home? ¿Qué es eso? Claro. Los hombres. Ay, los hombres los hay de muchas clases, a los hay buenos y malos y... Pero cal é que é o que máis admira dun home? Al hombre. Do home, que é o que máis admira? ¿Yo? ¿Qué le voy a decir? Yo no comprendo esas cosas. Que sea varonil. Que sea guapa, ben feita, diga logo. E vostede do home? E eu do home o meu. Yo que sé, la sinceridad posiblemente. Bueno, da muller gustame todo. Con esa palabra me llega ya. Mujer, ¿no? Pois non sei, o atractivo, eu que sei. Eu que sé, a personalidad. A sinceridade. Hombre, a hermosura. Pois, o levarse ben. Nada. A máis guapa. Ai, a forma física é moi bonita. Se che dan unha cousa debo comer e nun lado che vai outra de mal comer, no outro cal vai, non sei. Debo comer. O físico. O ser formal e o ser limpo. Sinceridade. Pois eu gustame con muller, teña boas pernas e ben feita, que non este moi gorda, a miña está algo gorda, pero tamén me gusta igual. Que sea ordenada, sobre todo. Pues en la mujer todo, las curvas, el físico, o sea, los rasgos del rostro, ¿no? Los ojos, los labios, todo en general, ¿no? Pues que sea trabajador y buena persona. La inteligencia. As tetas. Pues primero los pechos y después las piernas.
Que é o que máis admira dunha muller? Que é o que máis admira dunha muller? No. Non entende? Non o escoita. En a segunda metade do programa imos falarlles da moda. Seguro que vostedes lembran que alá polos anos 60 e 70 as xentes de maior poder adquisitivo, as xentes con máis cartos, gostaban de mercar prendas de deseñadores franceses e italiáns. Era como un signo de distinción vestir prendas de Yves Saint Laurent ou Nina Ricci. Ata chegar aos 80, en que a moda galega e tamén a española patentarían un sinfín de nomes e de sinaturas de todos coñecidas. Nos, na Atalaya de hoxe, decidimos achegarlles un pouco máis o que é a moda deses deseñadores dos que falábamos ao principio, Yves Saint Laurent e Nina Ricci, con motivo da presentación das súas coleccións de outono e inverno 86 nos escenarios, o primeiro do Museo do Louvre e a segunda dende o Hotel Plaza Atenea de París. I don't want your money, I don't want your gold. All I want is a love that's true, all I want is you. Give me all your kisses, every night and day. Let me be your lover man, when you hear me say, that's what I want, that's what I want. I don't like the heartaches, I don't like the tears. All I like is a crazy love, all I'm thinking of. Hold me close and tell me things I long to hear. Say you'll always be my girl, and you'll always be near. That's what I want, that's what I want. Hold me close and tell me things I long to hear. Say you'll always be my girl, and you'll always be near. That's what I want, that's what I want, that's what I want, that's what I want. Sweet for my sweet, sugar for my honey, your best sweetness thrills me so. Sweet for my sweet, sugar for my honey, I'll never ever let you go. If you wanted the satisfaction so brightly, to match the status in your eye, darling, I would chase that bright star nightly and try to steal it from the sky. 'Cause I'd be sweet for my sweet, sugar for my honey, your best sweetness thrills me so. Sweet for my sweet, sugar for my honey, I'll never ever let you go. If you wanted a drink to keep you smiling. E xa nos minutos finais da nosa Atalaya da Televisión de Galicia chega un videoclip de danza
é un rondó veneciano que leva por título Notte Amalfitana. Con ela deixamos vos ata a vindeira semana.